Toño Vieito non está morto. Da que onde está? O negocio vai ben. O negocio vai moi ben. Imos ir por eles, apretalos, poñelos contra as cordas. Aí falta madeira. Evaristo. Aí falta madeira. Teresa é a culpable de todo isto. E Teresa vai non pagar. Que se maten se queren. Eu só miro polo meu negocio. O meu negocio vai como un tiro. Pero todo ten un prezo. Deixámolo ser negocio. Teremos que estar moi atentos a ver cal é o seu próximo movimento. Se a min me dan unha malleira como ese, tamén querería vingarme. Manda tamén unha patrulla á caravana de Santos. Toño perdeu a cabeza.